Solo traballan 3 en España, eu ao plenario. Aquí estamos ainda curando a resaca. Pouco a pouco, que Pouco a habrá unhas pouco. cuantas. Habrá unhas Uf. cuantas para este ano, non? Xa non sei cal é. Xa non sei cal estou curando. Isto xa fallo mátame, eu penso. Pero Pois son 2. me cago na mar. Dos irmáns Vilariño, nados na Pobra de San Xiao, cal é o máis vello, Quiños? Dalle. Tichu. Vicente. Queco. Oh, boa. En que equipo da segunda regional xogan Xuster e Pirlo? Dalle. Soname moito, verdad? Pero... Futbolista alemán e italiano, teñen eses alcumes e xogan na segunda regional. Así aparecen recollidos na cuarta guía de fútbol en Lugo. Hai un xogador do Brollón que ten o mesmo alcume ca un dos Lionel da selección argentina. Como é ese alcume? Que ten o xogador do Brollón. Hai dous. Scaloni. É correcto. É Messi. Messi, que xa falamos no seu día pois do Messi de Boiriz, non podíamos deixar o de Brollón, a David López Ceá. O xogador do Burela, que faga como faga, sempre vai ser ben. David Ben. Pois sí, resposta correcta. Esperemos que nunca deixe de ser ben, porque senón... Tucho, quen fai as funcións de presidente no Friol Club de Fútbol? Dalle. Rafa Casanova. Sí, señor, resposta correcta. Baila Casanova, que decía Paulina Rubio. Días o primeiro en facer pleno nesta nova aventura, nesta sesión plenario. Que futbolista da SD Chantada ten alcume de categoría de fútbol base, pero xa non é un Benxamín? Un grande, cadete, David Dieguez. Sí, señor. Pois pleno, Aquí temos o primeiro pleno. Sería para participar un día, él tamén, Pois témolo que invitar, claro que sí, que el tamén ten... Tamén recorreu xa varios campos da provincia, Sí. E as cantinas tamén. La Virgen. Creo que podría sabela ben, Regueiro, un equipo da segunda regional da zona norte, está competindo este ano na segunda regional zona norte, ten o nome dunha profesión. Estou perdido, O nome do equipo é o nome dunha profesión. No, pregunta entendo, que non sei a resposta. Non sei cal será. Eso é o grupo de Fonsagrada, joder. Vas ter que baixar do coche, ao mellor, se non acertas, Airéate. Me cago 5 en Dios. segundinhos máis, Regueiro. Non sei. A comercial, hombre, a comercial. Mira que son comercial, eu. Parece que ou debería pasar isto hai moito tempo, pero pasou en setembro. Porque este ano a primeira división do fútbol femenino é por primeira vez unha categoría profesional. E o primeiro gol no mes de setembro marcouno unha futbolista de Outeiro de Rei. Nada, que o de fútbol femenino non controlo moi, e que non creo que sepa. Foi Lucía Pardo, que eu creo que de Paz tamén lle meteu un gol aos dereitos laborais, Llebra en portería, defensa para Tanquetín, Dumi, Juanma e Suso, no medio do campo, Nano e Xaime, nas bandas, Omar e Marino, arriba, Iván González e Tichu. Penso que no Castro. Pois sí, resposta correcta. Con este 11 fora co que alcanzaran o ascenso a terceira división. Que lle gañaran o Chantada no Sangoñedo, por 0-3, creo. Que
que fora un. Correcto, 0-3 na Pois sí. penúltima xornada Vai. daquel ano. Vai temporada fixeran. Roy en portería, Nico Pollán, Iván Marcos, Emilio, Basán, Manuel, Pablo, Ríos e na punta de ataque o mítico Guerreiro. Guerreiro. No Chantada. Foi no Taboada, que foi o primeiro 11 do Taboada na preferente. 26 de agosto de 2012, que se estrean con 3-1, derrota por 3-1 frente ao Bertamiráns. Falas como se souperas, plenario. Isto meteche medo, estou practicando... E o carallo é que teño 2 clientes que xogan no Santa Comba. Igual tiñalos se non o sabes hoxe. E xa os perdiche. Non teño nin idea. Moito vos fal que non a sepáis a que vos lo diga eu.